Galego e portugués, historia, variación e mudanza, e, en fin, está composta pela profesora da Universidade de Santiago, do Estudo da Lingua Galega, Rosario Álvarez, pelo profesor da Universidade de Brasilia e colaborador con o seu programa de posgraduación, portanto, tamén da Universidade Federal Fluminense, Marcos Baño, e por mí mesmo, Juan Lagares, da UNI. E a gente pensou já, quando falamos sobre a mesa, já organizamos os turnos, que começa a professora Rosario Álvarez, falando sobre continuidade e divergência, atenção geolingüística na fachada atlântica da Península Ibérica. Paso a palavra. Sí. Creo que así me poño aí para poder pasar. Claro. Ben. Sí, moitas grazas a todos, grazas por esta concurrencia que espero que continúe ata que acabemos. Desde logo, como decía antes na inauguración, para mí é un placer estar aquí, estar participando nesta mesa, non? Que está tan emparentada co xermolo do noso proxecto desde o inicio, e ademais que se insira neste seminario que é como a madurez daquele proxecto inicial que andamos a andar hai cosa de 10 anos, e que esperemos que sexa a primeira vez de outras moitas en que un grupo tan amplo de persoas nos reunamos de novo alrededor da afinidade e da historia común, tamén historia diverxente entre o galego e o portugués nas súas distintas variedades, non? Sen máis, paso a falar desta fachada atlántica da Península Ibérica, non? Porque, podes estás aí posto, sí. Nos ocupamos a fachada atlántica da Península Ibérica, e esta é unha posición estratégica que convén ter en conta, non? Porque estamos no final de Europa xa sobre o Atlántico, non? Estamos, por tanto, nunha franxa que fai que Portugal e Galicia, en continuidade unha con outra, Galicia no norte, Portugal no sur, nos colocan nese Finisterra europeo en que temos, por un lado, contacto con outros Finisterra europeos, sobre todo nas Illas Británicas, no Atlántico Norte, pero que tamén nos vocacionaron para ir cara ao mar e cruzalo para o outro lado, non? Estamos aí, por tanto, ocupando os galegos ese espazo norte que ocupa o que agora é a actual Galicia, mas unha franxiña que nos limita polo oeste, e a continuidade está Portugal, non? Entón, nos observamos nesa posición da fachada atlántica da Península Ibérica, por un lado, unha continuidade lingüística entre o norte e o sur, en que realmente hai unha similitude lingüística evidente que ten as súas raíces históricas moi fondas, pero que é o que se demostra no feito de que eu estea agora falando en lingua galega ante un público que fala portugués na variedade que sexa, e que sin necesidade de un estudo previo ou dun tratamento especial pode comprenderme. Por tanto, é a demostración de que esa unidade de conxunto en toda a fachada atlántica da Península Ibérica existe, e que ao mesmo tempo somos diferentes, non? Entón, desa continuidade entre o norte e o sur, e a diverxencia entre o norte e o sur en distintas escalas, é do que eu quería falar aquí, non? Naturalmente, nós temos unha historia particular, unha historia que se afasta da historia social que tivo a lingua portuguesa. A lingua portuguesa, como vostedes ben coñecen moito mellor que a min, de seguida foi a lingua dun Estado, un Estado próspero, un Estado que ademais navegou os 5 mares do mundo como un imperio, que tivo tamén os seus territorios noutros lugares do planeta, etc. Mentres
vedes que o galego quedou circunscrito a ser a lingua do que hoxe é unha rexión autónoma dentro do Estado español, pero que está máis vinculada desde sempre a coroa española, por tanto, con outra historia moi diferente, unha historia de minusvaloración dentro do propio territorio, ata que no final do século, o mediados do século XIX e durante o século XX fomos cada vez máis non solamente loitando por rexudir, sino que no século XX recuperamos unha vez máis os nosos dereitos lingüísticos e, por tanto, con unha historia tamén sociolingüística moi diferente da do portugués, non? Pero o que me interesa salientar nesta primeira imaxe é que nós estamos ao norte, o portugués ao sur, cada lingua coa súa peculiaridade, coa súa variación interna, naturalmente, e nós como lingua dunha nación non independente que loita continuamente, non solamente en épocas por resistir, por subsistir, e agora, bueno, pues por dar un salto máis alá. Xa resistimos e agora queremos ir máis alá, como unha lingua, decía o presidente da Academia, que non quere ser, non é de feito unha lingua local, senón unha lingua que nos sitúa no mundo e que nos sitúa ademais en interlocución directa, non solamente con unha das linguas máis faladas do planeta, que é o portugués, senón que ademais é unha ponte, o galego é de alguma maneira unha ponte entre o hemisferio do español e o hemisferio do portugués, aínda que nós non nos sentimos dentro do universo lingüístico do español, senón dentro do universo lingüístico do portugués. Compartimos esa fachada atlántica da Península Ibérica e formamos un bloque lingüístico. Pasas a seguir. Que nos separa? Pois unha fronteira política, pero é unha fronteira que é algo máis. Esa fronteira dominio da Raia Seca, poño aí na parte superior o mapa polo onde vai a fronteira actual entre Galicia e Portugal. É unha fronteira que na banda occidental está marcada polo río Miño, non? É dicir, un río que nos divide, podía ser o Miño, podía ser o Lima, podía ser o Mondego, podía ser o Teixo, podía ser outro río, non? O río Miño, que é o pai de Galicia, é o río máis grande que temos, está moi lonxe de ser o Amazonas. É dicir, non é un río que por si mesmo justifique unha fronteira. É dicir, é un río como podía ser outro. É o río máis grande que ten Galicia, pero naturalmente é o río pequeno se mire como se mire desde calquera outro lugar do mundo, non? Quero decir, non é unha fronteira física que un diga, claro, que chegan ata aquí e daqui non poden pasar, non? Aínda que si exerceu como fronteira, porque ata época moi recente, contemporánea, non había pontes. A primeira ponte que cruza o Miño é do século XIX. Pero, bueno, en calquera caso, non é un río insalvable, sempre se cruzou, sempre houve barcos que se cruzaron o Miño, non? E do outro lado é o que chamamos a Raia Seca, que é unha raia que non ten río, nin ten ningún tipo de accidente orográfico de extrema importancia que un diga, é que aquí hai un Himalaya, entón non se pode pasar o Himalaya. Non, as terras que están dun lado e as terras que están do outro son exactamente iguais. Cando que está na Raia Seca sempre se pregunta, e por que pintaron a fronteira por aquí? Que o que hai aquí físicamente? Home, en algún sitio si hai un píncaro máis grande que outro, pero en xeral dentro da Raia Seca un non sabe por que a fronteira vai por aquel lugar, porque podía ir por calquera outro. Non hai unha diferencia orográfica. Quero decir, estamos falando dunha fronteira que non tiña condicións físicas para servir de barreira. A barreira puxérona desde o momento en que os naturais dun lado podían chegar ata ali e os naturais do outro podían chegar tamén ata ali. E, de feito, pasouse continuamente na Raia Seca. É frecuente que un teña a casa dun lado e que teña terras do outro, terras que levan centos de anos formando parte da familia. Non é que comprasen posesións do outro lado, sino que nunha relación de herdanza familiar que dura séculos, pois hai terras, as familias teñen terras dun lado e do outro da fronteira.
pero coas súas vicisitudes puntuais podese decir que esa fronteira é basicamente a fronteira pola que se fixo a separación entre Galicia e Portugal cando en 1139, estamos falando do século XII, don Afonso Henriques se proclamou rei de Portugal separándose de Galicia. Portanto, estamos falando, se di que a fronteira entre Galicia e Portugal é quizáis a fronteira máis antiga de Europa. En Europa as fronteiras son moi movibles, non? Tamén a fronteira do Pirineo entre España e Francia é moi antiga e hai outras, pero é unha fronteira dunha grande antigüidade. Insisto, unha fronteira que é unha construción política, administrativa, social, o sea, que logo se acaba convertendo en social de outros tipos, non? Nos primeiros momentos é difícil pensar que a fronteira tivese nada que ver cunha isoglosa lingüística. Quer dizer, que había diferenzas diferencias dentro do galego que chegaba ao Douro, había diferencias diatópicas, como en todas as linguas hai diferencias diatópicas, pero non hai ninguna evidencia de que polo xito, polo que logo pintaron a fronteira política, houvese realmente unha isoglosa. Mais ben parece, estamos cada vez máis convencidos de que dun e do outro lado desa fronteira posta a partir de 1139 se falaba a mesma lingua que era o galego con diferencias diatópicas, insisto, non necesariamente coincidentes coa fronteira. Pasa así. Non, xa está. Simplemente son algúns mapas, vou pasar por riba deles de maneira moi rápida para que se vexa que antigamente esa fronteira non estaba aí. O primeiro é a Galaequia romana, que está pintada de color laranxa, chega todo, perdón, é a terra dos galaicos antes de que chegasen os romanos, que parece que chegaba ao Douro e do Douro non pasaba, non? Cando os romanos fan sucesivas divisións como Galaequia, na Galaequia incluen todo ese recanto noroccidental con distintos trazados ao longo das épocas, pero sempre cunha fronteira sur no Douro. Por tanto, incorporando dentro da Galaequia o que hoxe é norte de Portugal, non? Logo está a Galaequia xa convertida en Reino de Galicia, reino xermánico do suevo, Reino de Galicia, que incorpora territorios máis ao sur, non? E, finalmente, na parte de abaixo está, xa con esas riscas inclinadas, o territorio do que era o Reino de Galicia aproximadamente na época en que don Afonso Henriques declara a independencia, separando o Condado de Galicia, que segue sendo o Reino de Galicia, do Condado de Portugal, que se converte en Reino de Portugal. Quero dicir, a fronteira en toda a historia que podemos percorrer antes non existía como tal. Aí tiña unha... Si clicas arriba, se vai saltando, ben. Este é un mapa que non é meu, un mapa que poden vostedes baixar de internet nese enderezo, un mapa moi recorrente nese tipo de presentacións, porque se ve como a fronteira vai cambiando, a fronteira sur vai cambiando en función de que se anexionan territorios cara ao sur e en función tamén do recuamento que vai tendo nunha dirección ou noutra, como consecuencia da invasión dos árabes que leva a fronteira cara ao norte ou da recuperación do que se chama reconquista, en que os reinos do norte van recuperando territorios cara ao sur, non? Quero dicir que é importante para ter en conta un feito, e é que a lingua que nace no norte é levada cara ao sur, pero non é levada cara ao sur no mesmo momento, sino que vai en oleadas sucesivas e que ademais esa ida cara ao sur ten idas e voltas, porque non sempre os cristianos do norte conseguiron adexionar de maneira definitiva o territorio, tamén os árabes se sabían defender, os árabes se gañaban, levaban a fronteira de novo para o norte, volvían a gañar os cristianos, volvían a levar a fronteira cara ao sur e pouco a pouco realmente os reinos do norte se foron instalando no sur. Quero dicir con isto que o galego e o portugués que se constitúen alá no recanto noroeste por riba do Douro,
ese romance é o que logo vai levado cara abaixo, non? É dicir, é algo que se sabe, pero que convén ter en conta para ter nesa idea de cal é a tensión lingüística que logo se produce nesa fachada atlántica da Península Ibérica. No seguinte mapa, simplemente poño distintas oleadas en función da Reconquista. Poden ver vostedes como arriba, na cor máis escura, era o territorio cristiano no século IX, no seguinte gama de laranxa están as conquistas no século X. Realmente, se fixa na faixa occidental da península, o límite está marcado no Oporto e realmente coincide co río Douro atravesando Portugal. Hai que decir que a presenza árabe das invasións árabes ao norte do Douro foi testemunhal, esporádica, non deixou restos da cultura. Nin os portugueses que están ao norte do Douro, nin os galegos tiveron un contacto directo, efectivo, nin coa lingua, nin coa cultura árabe, non? Iso é que realmente nos diferencia moito do resto de Portugal, en que sí que houve un contacto moito máis permanente e que, por lo tanto, hai moitas características lingüísticas, no léxico fundamentalmente, pero non só, tamén na fonética, que se deben a esa hibridación coa cultura árabe e coa lingua tamén dos árabes, non? Quer dizer, hai unha seguinte oleada xa comprende Coimbra, unha seguinte oleada xa comprende Santarém e Lisboa, e logo, finalmente, a última oleada é a que chega a conquista do Algarve, por tanto, chega ao límite meridional de Portugal. Estas oleadas, iso é algo que está xa contado nas historias da lingua portuguesa, son fundamentais para comprender tamén cal é a situación lingüística dentro de Portugal, organizada en bandas sucesivas que, por un lado, deixan fora o norte de Portugal do Río do Douro e, por outro lado, será logo dispoñendo en bandas sucesivas cunha grande unidade final na zona sur, non? Paso, como ven, bastante rapidamente, porque quería chegar a parte que me corresponde desa tensión xeolingüística. Saltamos por riba desta seguinte, porque non nos daría tempo. Simplemente quería mostrar a base da afinidade, non? É dicir, a base da afinidade é ese territorio constitutivo que se coloca ao norte do Río Douro, non? Calquera, eu non sei se os estudantes actuais siguen utilizando os manuais de lingüística románica que se utilizaban na nosa época, pero sempre que se fala de características das linguas románicas, non? É dicir, cal é realmente unha tipoloxía das linguas románicas baseadas en 10, 12, 13, 14 trazos. Ben, entón, neses manuais de lingüística románica adoita presentarse as características, por exemplo, do portugués fronte ao español, fronte ao francés, fronte ao italiano, ao rumano, non? Todas as características que neses manuais se citan para portugués son características que tamén ten o galego. Todas, sin excepción. Os ditongos, decrecentes, os posesivos, meu, teu, seu, o pronombre persoal, meu, o infinitivo conxugado, todas as características que se citan para diferenciar o portugués das outras linguas románicas, todas son do galego tamén. Por qué? Porque son características antigas. Son características antigas. Xa cando falamos de diferencias entre galego e portugués, entramos noutra fase. Entramos na fase en que o galego, independizado do portugués, ten vida propia, e temos a fase en que o portugués, independizado do galego, ten vida propia. Pero o que sí se advirte, e iso tamén hai que tener en conta, é que cando comparamos o galego co portugués, moitas veces o que estamos comparando son os estándares. Estamos comparando os estándares, e iso é algo que, desde o punto de vista xeolingüístico, non vale. Se, en cambio, en vez de comparar os estándares, comparamos o que é a lingua real que se fala no territorio, vemos que entón aí a cousa cambia. Aí cambia. Entón, vemos un mapa como que está aí posto de Sintra para o portugués, en que as isogloses se cruzan dentro de Portugal, entre o Douro e o Texo,
E que o que atopamos? Que todo o que está ao norte coincide co galego, pero non é estándar, non é padrón. O padrón do portugués constitúese dando as costas aos trazos orixinarios que permanecen no norte. Entón, vaise configurando o que? Pois unha diverxencia entre galego e portugués a base de que o portugués se estandariza tendo en conta o que a variante que está ao sur desas isoglosas. A variante que está ao norte, que coincide co galego, non é padrón en portugués, pero si é padrón en galego normal. E isto non é un feito recente, isto é algo que empeza no portugués clásico. Vou pasar simplemente eses mapas de maneira moi rápida. No mapa da esquerda teñen a isoglosa que separa o feito de que en portugués hai D e V, en galego non, pero que no galego antigo non o había. Non é que o galego o perdese, é que o portugués o creou. Igual que no mapa que se ve aí no centro, vese esa liña que separa as linguas hispánicas que tiñan B nada máis das que tiñan B e F a final do século XV. Hai unha diferencia que dos romances hispánicos do centro-sur da península que mantén o portugués, pero non é dos romances que están no norte, o que no norte non tiñamos B. No outro lado, teño o mesmo para che. Os portugueses do norte din chamar, como os galegos, non din chamar. Os que non teñen che son os do centro-sur. E iso pasaba en todo o sur da península e, de feito, da mesma maneira que hoxe o padrón portugués é chamar, vemos que aínda en Andalucía, xa dentro do territorio español, siguen quedando restos dunha situación primitiva en que no sur non había africada, senón africativa. Máis trazos diferenciais, pasamos a seguinte. Nós decimos touro, cousa, chamou, e pronunciamos os nosos ditomos dereitiños. O norte de Portugal tamén, e o centro-sur de Portugal o que di chamou, eudou, cantou, etc. Mas a liña verde marca o outro ditongo. Nós decimos canteira, pedreiro, pronunciamos o ditongo ei. No norte de Portugal tamén, no centro de Portugal máis ben hai un aí, e no sur directamente monotón aí leite, non digo leite. Quer dizer que vedes como, conforme imos cara ao norte, imos atopando unha similitude entre o que se di realmente no norte de Portugal e o galego, pero non é o padrón. Poño na dereita, perdón, había antes un mapa con formas léxicas, pasa exactamente o mesmo, é dicir, cando hai variación léxica desta maneira, as liñas que separan as variantes cruzan tamén polo centro de Portugal entre Douro e o Texo, pero a forma que queda para o norte coincide co galego. Os galegos comemos año, tamén hai unha parte que come cordeiro, que é a mesma palabra que é para o centro de Portugal, pero non borrego. Quer dizer que atopamos moitas formas dese tipo. Pasamos por riba das sibilantes, pois senón non vos deixo tempo a vos, pero hai outros trazos que en cambio coinciden na fronteira. Hai outros trazos que coinciden na fronteira. Por exemplo, a nosa interdental. O sea, cando nos falamos desta maneira en Portugal, pensan que falamos portuñol. Porque pensan que facemos uns intentos desesperados por falar mal en portugués e o que nos delata como non falantes de portugueses de primeiras é a nosa interdental, decimos cebola. O sea, iso en Portugal identifícanos como españois sen dúbida, non? Claro que hai galegos que non teñen interdental, pero basicamente toda a fronteira portuguesa dun lado ao outro está, Galicia ten interdental e o sur non ten. Ou os galegos non temos sibilantes sonoras. Tivemos, pero non temos.
Hai moito tempo, moitos séculos, que en galego non hai sibilantes sonoras. E ese proceso que se iniciou dentro do galego chegou á fronteira e parou. Nos galegos temos 4 nasais. Unha delas é velar, unha. En Portugal non hai nasal velar en sitio ningún. E iso é un trazo que coincide coa fronteira. A nasal velar, hai indicios de que xa na época medieval había nasal velar, non sabemos se en todo o territorio ou non. En calquera caso, houve un proceso polo que nunha parte do territorio, o territorio que corresponde con Galicia, digamos, elevou a definitiva a nasal velar, e houve outro territorio situado ao sur, pero tamén cun cambio que para na fronteira, polo que a nasal velar desapareceu se existiu algunha vez ese territorio. Quero decir que da mesma maneira que hai trazos comuns que están dun lado e do outro da fronteira e que forman parte dese continuum primitivo que había dunha lingua común primitiva a un lado e ao outro, ao longo da historia, 800 anos son moitos anos, ao longo da historia foise creando unha fronteira. Por que? Porque os trazos evolutivos do galego chegaron á fronteira e pararon, porque os trazos evolutivos do portugués chegaron á fronteira e pararon. Son moitas. Hoxe a fronteira entre galego e portugués é unha fronteira nítida pola que pasa un feixe enorme de isoglosas que coinciden directamente coa fronteira política. Insisto, unha fronteira que antes non existía e que eu dixen no inicio, quixen deixar ben claro que non parece que coincidise con ninguna isoglosa. Por tanto, as isoglosas que se colocaron aí, colocáronse posteriormente como efecto de que constitúe unha norma nun territorio e outra norma noutro territorio. Son moitas de tipo fonético e moitísimas de tipo morfolóxico. Collemos a morfoloxía nominal, a morfoloxía pronominal, a morfoloxía verbal e paran directamente na fronteira política. Por tanto, constituíuse aí unha fronteira que, se insisto, directamente coa fronteira política coinciden todas esas isoglosas. Non podo determe nelas. Só quería pasar a seguinte diapositiva para deixar espazo aos meus compañeros e deixar, en todo caso, para o diálogo, non? Que quero representar nese mapa? Nese mapa quero representar dúas cousas. Primeiro, coloquei aí a fronteira actual entre Galicia e Portugal. Unha fronteira en que os fenómenos que están marcados pola flecha verde son fenómenos galegos que a partir dun certo momento, posterior á separación, evolucionan, poden ocupar o territorio de Galicia, pero cando chegan á fronteira non son capaces de ultrapasar. O sea, non ultrapasan a fronteira, son típicamente galegos, digamos, non? Pero iso prodúcese sobre un territorio que antes era un territorio compartido, é dicir, a fronteira está atravesando o territorio constitutivo, non? Que é o que represento coas laranxas? Coas laranxas represento o feito de que cando realmente se comeza a constituir un modelo de portugués xa nunha zona centro-sur de Portugal, é dicir, de alrededor de Coimbra, Leiría, Santarém, Lisboa, e desde aí se comeza a exportar un modelo de lingua no territorio, tamén vai cara ao norte. O prestixio do portugués en centro meridional vai cara ao norte e sobe. Por tanto, sobe, pero chega á fronteira e para. Non ultrapasa a fronteira ata Galicia. E cando baixa, cando antes, antigamente, os galegos e portugueses do norte ían cara ao sur, levaban a súa lingua e progresaban de maneira moito máis decidida, moito máis rápida, pola paralela da liña de costa. De tal maneira que, como avanzaban máis, feito orográficamente, así de explicable, por onde vai hoxe o tren, por onde van as autostradas, por onde vai toda a comunicación de Portugal, paralelo á liña de costa, naturalmente. Entón, cando baixaban coas súas características cara abaixo, cara ao sur, as isoglosas están inclinadas neste sentido. Todas as isoglosas que vemos inclinadas
que nacen no nordeste, e baixan cara ao suroeste, son isoglosas que teñen a posición que tiñan os trazos antigos levados polos galegos e portugueses do norte cara ao sur. Cando as isoglosas se colocan en sentido contrario, como están esas que coloco aí de color laranxa, significa que o prestixio do sur avanzou cara ao norte, pero tamén avanzou máis rapidamente pola liña de costa. Entón invierte as isoglosas no outro sentido. E ese é o resumo da tensión xeolingüística da fachada atlántica da Península Ibérica. Unhas capas que son aínda de continuum primitivo, unha fronteira que se constituiu sobre a fronteira política e que a converteu nunha fronteira social e lingüística de extrema importancia, e unhas isoglosas que se colocan nunha dirección ou noutra, dándonos unha idea bastante clara de cal foi a cronoloxía en que se produciron ou a cronoloxía con que se modificaron. Moita